Velas? Así che son as illas Cotovías ao rayar a alba. Non hai illas Cotovías. Ai tal, quen che dixo que non? Díxome a mestra. Non están nos mapas, pero hainas. Vinchas eu con estes ollos, Sariña. Non todo o mundo sabe como chegar a elas, pero están. Que non hai cotovías, home. Que vai haber? Levábamos 19 días navegando. E dixen para min: quen nos dera unhas illas e unha sede de auga fresca. E apareceron as cotovías. Enfilamos polo estreito de Miraquembén e aportamos na maior. Polo peirao paseaban con grandes parasoles homes, mulleres e nenos. E cadelos con dous rabos. <laughs> Demos en berrarlles, pero ni nos vían nin nos oían. E sabes por qué, Sara? Pois porque non eran de carne, éranche de nubes, Sariña. Así que só puiden apañar unha presada daquela area dourada. E volvinme. Foi a última vez que saín ao mar. Deixas as mondas na auga? Son o alimento máis gorentado da anguía caborco. A anguía caborco. Vive enterrada nos fondos mariños. Cando cheira a doce, sai a buscar alimento. Xa estás. Eu nunca escoitei falar da anguía caborco. Oh. E por que te volviches? A veciña deulle por sementarme leitugas e cabazo doce no horto, aproveitando que eu andaba no mar. Nada máis que por iso. Navegar non dá feito calo no corazón. Son saborosos os figos das hortas de lonxe, pero non chos hai como os da túa terra. Extrañas e tes que volver. Traigo. Hoxe xa ninguén sabe navegar por soños e memorias. E así non se dá visto que existe. E logo andan dicindo que non hai illas cotovías. Canta como a unha serea e amolécelle o corazón ao pescador. Entón dá un brinco e pápache unha man ou unha orella, ou capañe. Non é fácil pescar a anguía caborco. E como canta unha serea? Sariña querida, cando sexas grande, heiche contar os amores que tiven eu cunha serea. Seica non hai manxar como a anguía eléctrica. Eu probei unha vez. Nada comparable, Mansur, faime caso. A anguía caborco ten unha carne que se desfai na boca, coma se fose fume de cacao e fresas. Se un día consegues unha, heiche recomendar unha receita que me deu un parente en terceiro grau da princesa de Badrubaldur. Tamén tiveches amores cunha princesa? Fixemos amizade nada máis. Era fermosa e elegante, e bebía por palliña, porque tiña medo de que se lle borrasen os labios se os mollaba. E esta princesa non ten nada que facer? Que? Non tomas nada? Non, Mansur, non. Teño que marchar. Hai nordés e quero o regalo pirixel que trouxen da costa dos dous estandartes. <laughs> Non quero que me seque. E logo canto pides por unha amada del? Hai que sementalo na poeira miúda que crece no aire nos outonos secos. En certos mercados págano a prezo de ouro. <laughs> Pois consigo un quintal del. Eu cámbiocho por unha chalana. Así cheiras o que é o mar e déixaste de tantos contos. Si é miña filla, neca, nin se lle achega, eh. Que? Que? Fóra de aquí. Estropezou. Fóra! É que me faltaba. Estropezou, muller. Pero quen che mandará meterte en sarillos, home? Non ves que xa non estás para estas liortas? Estás ben? Estou ben, Herminia. Mansur, xa compro eu a vasoira. Págocha mañá, se che parece. Ves por aquí e tomamos un café. Non me gusta o café. E ademais mañá non toca limpeza, amigo meu. Podíades deixar os galanteos para mellor ocasión, que estou aquí ferido grave. <laughs> Mansur! Ese recendo a Pepitoria non será aquela galiña de media polaina. Tan voadora ela. O encargado quere verte. En Plutón non chove, ventea e vai frío. Un pé aquí e outro acolá. Deixa Plutón, muller. Xa temos aquí dabondo. Se o vello Simbad volvese ás illas, camiño de Cafirete. Se o papá pregunta por min, dille que lle fun levar flores a Martiña. Como está a miña amiga Aurora esta tarde? Non lle digas ao papá que me pretende. Deixo o piso e así aforro o aluguer. Coa indemnización e co paro vou indo mentres busco algo. Non che vai ser tan fácil. Xa o sei. Se podo facer algo para axudarche? Podes. Consigue que os teus xefes non me cobren. Non me pidas imposibles. Que graza ten pedir o posible. Cando saibas do mar todo o que che teño que aprender, esculcarás as manobras absurdas dos pilotos. Hoxe xa ninguén navega como antes, Sariña. Un día destes iremos a Borneo. Que che parece? Ben. Puideches traer das Cotovías un cadelo de dous rabos. O mar pequeno quixo coller un, pero ilo apañar só apalpaba a nube. Quen é o mar pequeno? Un anano? Non, todo o contrario. O mar pequeno é... Que pasou? Nada, xa está. Hola. Que hai? Marchou sendo moi nena. Como a ti, máis ou menos. Ao mellor estás enganado, que eu xa non che son tan nena, eh? Ah, iso é certo de todo. Quen o subiría aí? Subiría el. Como os cans das Molucas. Que lles pasa? En certa ocasión, berraban os molucos espavorecidos porque uns estranxeiros lles peneiraban a area e os deixaban sen chan que pisar. Os cans tolearon cos berros e como alí non saben o que é ladrar, subiron aos teitos das casas e puséronse a mexar todos ao mesmo tempo. Pensaban, pobriños, que o mundo se consumía polo lume. Hai quen di que os bombeiros aprenderon así a súa arte. Fíxate ti. Deixa tranquila a pequena, oh, tanto meterlle contos na cabeza. Non son contos, Felisa. O mellor, ese é parente daqueles cans mudos. Ti telo oído ladrar ou? Terei, home, terei. Eu non sei se haberá cans mudos, eh. Como non os vai haber? Se hai homes que non falan, hai cans que non ladran. Eu vin o rei Borzasares andar a pedir por Compostela. Era el seguro. E logo, que fuches facer a Compostela? E a ti que máis che ten? Xa vou eu. Un momento, señorita. Borzasares fixo desaparecer o seu reino por crer que así o mantiña a salvo. E por onde cae ese reino? Caia non cai. Caía para aló da Trapobana. Borzasares criara chepa por unha inflamación na espiña. Por unha inflamación na espiña non creo. Nacería xa coa chepa. Ou non lle levantaron ben a paletilla, vai ti saber. O caso é que decidiu gobernar sen sair de palacio, porque quería que ninguén o vise. Para manterse informado, mandou a todas as casas merlos de escoita, que despois lle contaban o que falaba a xente. Pero algúns súbditos deron en falar unha lingua incomprensible e mandounos prender. Por sospeita e imaxino que por ignorancia. A situación fíxose insoportable. Empezou a haber conspiracións contra el para poñer no seu trono un seu sobriño. E aí foi cando Borzasares escondeu o seu reino ca axuda dun meigo. Daquela o sobriño quedou sen nada. O sobriño e el tamén, porque o reino desapareceu e onde antes había veigas, montañas e carballeiras, quedou só auga do mar. Ou sexa, que ese reino xa non existe. Ah, pois. Anda ben apurada a moza. E quen será? É a neta de Aurora. Ten o xenio da avoa. Teño que che mirar esa cabeza, Aurelio. Á miña cabeza non lle pasa nada. Igual rompiche a bóveda da campá. Hai que ter moito cuidado con certos golpes. Adeus, doutores. Non andaba moi extraviado, Manuel. Co golpe soltáronse os osos que che anubraban a vista ao se moveren. Agora quedan soldados e xa está. Xa che lles estaba collendo cariño. Soaban como a xóuxeres. Cando pase unha semana podes quitar a venda cando queiras. Listo, Aurelio. Chámame Simbad. Sabes, ás veces eu tamén sinto un barullo aquí. Hache ser cousa dos raios impares da lúa, que son moi traidores. A min ensinoume un viaxante cego de Alexandría como esquivalos. Os ruidos empezaron cando se me foi Mariña. Son como ratos que veñen atraídos polos meus soños. Os soños non chaman á dor. Todo o contrario. Á melancolía ao mellor. Ou á morriña, pero non á dor. Pois algo hai que os excita. Noto un cheiro a ferruxe cada día máis forte. Será o valeiro. Pero se estivera ela axudaríame a enganalos. Non será dun porco de tres amóns, ou? Son os mellores. Xúntase toda a sustancia na freva do sobrante e non o hai máis rico. Os pilotos de agora son unhas bestas. Se eu chego a facer nos meus tempos o que fan eses, hoxe ninguén me lembraría. En Malabar, ao pé dos montes Baldasín, o rei Calibo dá cada día as brisas para que naves máis poderosas ca esas naveguen coa suavidade do aire. As únicas naves que vexo son esas gamelas. Ou eu estou cega ou vostede ve de máis. Hai que saber mirar para ver alén da apariencia, Benedicta. Non me chamo Benedita. Non me podes negar que es unha serea. Que pase un bo día, señor. Chámame Simbad. Non lle pasaría nada a Aurora, ou? No, non lle pasou nada. Está ben. Ou non. Ben non. Está na residencia co seu Alzhéimer. Foi unha muller extraordinaria. E aínda o é. Gustaríame vela. Que me traes hoxe? O de sempre. O mar non cambia dun día pa outro. Pra mañá quero unha anguía caborco. Xa estamos. Veña. Adeu, Sariña. Hola. Hola. Sara. Hola, Sara. Podo. Quería xantar algo. Senta onde queiras. Vou mirar se me queda algo na cociña. A que ti nunca viches unha anguía caborco? Un anguía caborco. Comen mondas de laranxa e saben a chocolate. Pero son moi difíciles de coller. E ti sabes onde están as illas Cotobías? Sara, colle este prato e lévallo a Simbad, anda. E non molestes a... Vanessa. Non, non molesta. Vas quedar aquí para sempre? Veña, arranca. Adeu, Sara. Eu son Mansur. Mansur? Tampouco é máis raro que Vanessa. Non, iso é certo. Ti és a neta de Aurora. É un honor para esta casa darche servizo. Benvida. Agradézocho. Non caen, aboian como as faíscas. Ten que me levar ás illas. A que illas, avoa? De que falas? Mercediñas, a túa avoa morreu hai moitos anos, filla miña. Pero téñote a ti. Verdade? Señora Aurora, habrá que comer algo, non lle parece? A onde me levas hoxe de viaxe? A onde a señora princesa ordene. Os rusos queren volver atrás as horas. Ten que facer algo, comandante. Ao final a min tamén me botaron. E botaranas a todas. Pero atopei outro traballo. Non pagan moi ben, nin estou asegurada. Pero menos é nada. A cuestión é coser roupa para unha empresa. O único que sabemos facer. Preguntáronme por alguén máis e eu díxenlles de ti. Non estás gañando nada, Vanessa, e o diñeiro do paro non che vai durar para sempre. Teño unhas caixas no coche. Se queres, podes levalas. Eh? Hai infinitos universos, pero todos son reais. O caso é darlles cas portas. Xa podes quitar a venda. Na fraga hai unha porta ao mundo gobernada por un mouro. Entraches ti por ela. Sei que un físico de partículas chegou a experimentar, iso sí, accidentalmente, o traslado a un universo paralelo. Chegou a encontrarse consigo mesmo. De partículas. De partículas, de partículas. Claro, por que non? Se dun día para outro te atopas xogando ao xadrez co rei de Sostar, poño por caso, igual é que cruzaches unha desas portas. Cas naves adecuadas, poderíamos caer en Plutón nun pestanexo. E para que queres ir a Plutón? Home, quen di Plutón di Samarcanda. Ou Antioquía, se o prefires. Ou o reino Doncel. Aí está, aí está. Pero non quedáramos en que ese reino xa non existía. Existe tal, pero noutra dimensión, agochado nunha angurra do espazo-tempo. O mellor hai que atravesar o Finis Maris e pasar as Illas Cotovías polo estreito de Miraquén Ben. Andará por alí. Se está ben sinalizado, non será moi difícil de atopar o pé das Cotovías a un lado do Finis Maris. Se algún día volvo ás Cotovías, hei dar co reino Doncel, non o dubide vostede. Pra pesar de Borzasares e pracer do príncipe, misterioso forasteiro. Regaloumo o mar pequeno, o mellor navegante. Construíuno el. Sería famoso se non fora pola humildade que trae polo mundo. E porque sabendo todo o que se pode saber de astronomía, matemáticas, física, partículas e toda a caste de buracos, deulle por turrar no único pro que naceu negado, que é o xadrez. E non hai xeito. Quen é? A señora Alba. É viúva. A muller máis fermosa que viron estes ollos. E téñenche visto moitas. Máis fermosa ca Benedita. Diferente. Que fai soa unha princesa tan fermosa? Mirar os barcos no mar. Estou esperando por Simbad. Simbad mariñeiro? Pois outro Simbad non coñezo. E ti? Tes razón. Ninguén coñece outro Simbad que non sexa o famoso mariñeiro. Eu teño algo por eiquí para a princesa máis fermosa de todos os contos. Ti vés doutro universo? Claro. Saúda a Simbad da miña parte. Deume un home moi raro. Dixo que viña doutro universo. Como era ese home? Levaba unha bolsa con moitas cousas de ouro e unha chaqueta verde horrorosa. E sabe quen es? Todo o mundo sabe quen son, Sariña. Que che dixo? Nada, deuma. É moi bonita. Traía unha laranxa para botarlles as cascas ás anguías caborco. Pero mañá será outro día. Por min podes seguir. Se non queres intrusos, deberás pechar as portas. Ao mellor estaba así, a mantenta. Queres pasar? Soaba ben. Non é meu, eh. De feito, non toco nada meu. E iso? Non, non sei, sería moi longo de contar, moi pouco interesante, que va, que va. Se a ti che parece. Quero sentar un pouco. A verdade é que sempre quixen dedicarme á música, pero a vida levoume por outros carreiros. Alguén debeu esconderme o meu reino. Tampouco o meu reino está moi á vista. Ía estudar para abogada, como quería a pobre da miña nai. E non estudei para nada. Cando eles morreron tiven que poñerme a traballar e o tempo desapareceu da miña vida. Que traballas? Agora mesmo en nada. Cosía para un taller, pero despedíronme. Vin para casa da miña avoa, aquí polo menos non teño que pagar o piso. O curioso é que de pequena nunca quería vir. E mira. E ti? O meu é máis complicado, digamos que estou de retirada. Agora teño todo o tempo do mundo, pero non sei que facer. Por que non tocas algo para min? Esta nave, Sara querida, é unha bella aspiración da humanidade. Non só surcará os mares, senón que grazas a estes foguetes que transforman a enerxía liberada pola colisión de partículas, apañará a velocidade da luz, que é unha manchea de millas por segundo. E iso é moito. Moito. E quere dicir que máis ca un barco, é unha nave para transitar outros universos. Levaranos a Malaca e a Cafirete, ás Cotovías e ao reino do Oncel, ao outro lado de Plutón e mesmo ao buraco negro que lle fai as beiras á nosa galaxia. E ao futuro, Sariña. E tal vez tamén ao pasado. A min o pasado dáme medo. É a máquina máis fantástica que o ser humano pode concebir. Isto éche cousa de Sidi Rachel, o señor máis rico do Farfistán. Non ves? S R F. Sidi Rachel. Farfistán. E saberás guiala? E como non vou saber, Sariña? Son o mellor piloto. Que fas? Un cartel de aviso. Necesitaremos tripulación. Tereille que facer chegar a miña aceptación a Sidi Rachel. Pero non sei como. Pois chama por teléfono. Tampouco sei o seu número. Pois mete a carta nunha botella e mándalle por mar. Seguro que lle chega. Pois claro que lle chega. O mar é sabio. E ti tamén, moza lista. Pois logo ten que ser ela. Non sei. Que ía facer unha princesa na miña casa? Pero mira con que delicadeza bebe. Ten medo de que se lle borren os beizos. É vos ela. Por que non deixades de enredar? Que virá a facer? Estará de paso. De paso estamos todos. E non hai quen non salve. Que che pasa, Primitivo? Tes mala cara. Estas últimas noites que non dormín. A ver se estes se aburren e marchan. Pero ti é lo que sabes curar, non? Pois a ver, que levas unha temporada que te consumes e non fas nada. Tes que ir ao médico. É o sobriño dunha curmá de meu pai. Dille que te mando eu, xa verás que ben te atende. Grazas, pero os meus males non veñen nos libros de medicina. Queda aí a chave, mañá non veño. Simbad ten nave, Simbad ten nave, Simbad ten nave. Amigos, un rico armador do Farcistán está a construír naves e mándame recado por persoa interposta. Hai anos que non navego, así que decidín prepararme para emprender viaxe de Icas Illas Cotovías a través do Finis Maris, onde, segundo me revelara Benedicta, existen portas que conectan con diversos puntos do cosmos e con outros universos. Posto que un periplo de tal dificultade non se podería facer sen tripulación, convídovos a todos a acompañarme na miña viaxe. Daquela marchas, amigo Simbad. Volvo ao mar, amigo Manuel, e quen sabe a que misteriosos camiños. Faime un encargo. Os pedidos dos cegos traen sorte. Lévame de vixía. Ás apalpadas todo o coñezo. E por oído sei mesmo onde rompe o mar. Os camiños descoñecidos non se navegan coa vista dos ollos. E quen coñece a escuridade mellor ca min. Lévame contigo, amigo meu. Estás apuntado. Xa sei que nome poñerlle á miña nave. Benedita. Téñoche algo que agradecer? Abondaría con que te anotases na miña tripulación. Vai continuo. Lita, hola. Os mares veñen secando desde hai tempo. Estou pensando, Simbad, que se eu fora príncipe estaría encantado que a idea de recuperar o meu reino. Tal vez preciso un artista. Dis que a música axuda a atopar novos camiños. Se me permite. Volvo ao mar, miña señora. E como é iso? Un rico señor do Farcistán está a armar naves e quéreme de almirante. O mar évos moi traidor. O mar é malicioso, hai que llas saber todas. Pero a min sempre me protexeu. Se me fai falcatrúas é por xogar. <laughs> Vaille dar a risa cando me volva ver ao goberno dunha nave. Cando me despedín, díxome con esa voz solemne e cumpridora: que te conserves, meu Simbad. Toda viaxe ten o seu misterio. É auténtica. En Calicuta, os días de festa, prendía no turbante a miña pluma encarnada de Averroc, que é a alfaia máis valiosa que pode lucir un home. Non é doado conseguir unha. <laughs> Moitos ousados quedáronse no intento, pero esa máis eu fixémonos íntimos. <laughs> Trouxe nada ás Illas Cotovías. Traerei máis cando volva. A peso ten máis valor có ouro nos mercados de Volanda. Así que vas volver navegar? Uh -huh. E non che sería mellor atopar unha muller fermosa e mocear con ela, amala, casar, quen sabe? Agradézoche o ofrecemento, pero o amor entre un home e unha serea é imposible. E logo? A serea ten que ter a metade do seu corpo na auga. A ti pásache. Por iso souben que eras unha serea. E non che quero contar se no finis maris apaño un burato de verme e vou dar ao outro lado de Sirius. Que sería dunha serea sen mar? E non está demostrado que haxa mares noutros planetas. E que faría sen mar un mariñeiro? Ensumiríase. Ou buscaría novas rutas. En esas andamos. Pero non falaba de min, fachendoso. Estaba a pensar na señora Alba. Ben te teño visto estudala ca mirada. Ao mellor preciso unha boa reposteira, se te animas. Sempre fuxes así do que non che gusta. O amor é distante, inalcanzable na súa pureza. Alégrame contemplala, trocar con ela algunha palabra delicada. Abóndanos con iso. Eu non quixera derramar tan fermoso meigallo. Mañá vou ver a miña avoa. Queres vir canda min? <laughs> Que? Polo estreito de Miraquembén hai que pasar con moito tino. Poden barrancar a nave e excitar o instinto carnívoro do dragón toupeira, que é cego, pero lisca a carne desde a súa gorida que está a carón do imán que hai no núcleo da terra. O mar pequeno díxome que o dragón toupeira chegou dun planeta descoñecido, situado no disco disperso entre Xúpiter e Marte. E como sabe o mar pequeno? O mar pequeno sabe todo o que pasa máis aló das estrelas. A súa ciencia alxébrica é única. E todos sabemos que as matemáticas son as que gobernan o cosmos. Ou non? Sabemos, sabemos. Pois logo igual xa non hai reino doncel porque o papou o dragón ese. Reino hai, no, home o que pasa é que ti non o das visto. É lista como un allo, Mansur. Non sei como a tes só pra limpar. Non naceu home que fixera méritos para probar a miña anguía ca borda. Pero que dis se ti non sabes cociñar? Que ti non teñas a sorte de probar o que eu fago non quere dicir que eu non teña boa man. Ou non, Manuel? Ai, oh, podo dar fe. Debeume quedar algo solto. Non o oís? Eu téñoche dabondo cos meus barullos. Mansur, ti non saberás quen anda tocando nunha guitarra aí pola tardiña e pola noite? Hola, son Kiko. Que tal? Hola, Betty. Hola. Avoa, mira quen che traio. E ti para que botache no meu horto leitugas e cabazo doce? Para que volvera? Pois aquí me tes. Estás vello. Avoa, por favor, é así como se recibe un amigo. Moi boas, que tal está hoxe a nosa amiga? Ricardo, el é Aurelio. Encantado. Encantado. Aurelio. Que Aurelio? El é Simba. Simba. Que che pasa na cabeza? Debo ter algún óso solto. Eu tamén. Trátante ben aquí, eh? En Marte esquenta o sol a base de ben, pero en Plutón vai frío. Tes que te abrigar. Antes hei pasar polas illas Cotovías. Ai, canto daría por velas. Perder de vista esa adulador. Antes de embarcares tes que vir a verme. Teño un encargo que che facer. Conta con iso. Poderían estar falando un día enteiro. A el váiselle un pouco a cabeza. Simbad é un home moi cordo. Simbad. É como quere que o chamen. Outros mudan os apelidos, ou cámbianos, ou xúntanos. Ti crees que iso importa tanto? Cafirete! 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 É a illa de Cafirete. Cafirete! Como me vai sobrar un oso? É o oso do azougue, Aurelio. Sóbralles a todos os que teñen. Ah. Toma. Aspira. Parece o oso dun bicho. Por iso che sobra. Bótao aí. Teño que enterralo. É moi contaxioso. Fantástico. Pois, tes que apuntar na miña tripulación. Necesito alguén como a ti que me axude a curar os males do corpo e os outros. Eu non che teño tempo para esas andrómenas. Andrómenas. Nada de andrómenas. Ao meu redor todo está balorecido. Non sentes o cheiro. Necesito que me acompañen amigos con experiencia da vida. Que vida? Este barullo que non para de confundirme. Teño que espantar estes ratos se non quero caer na escuridade da loucura. Prefiro desaparecer, fíxate. Vai ao médico. Non hai médico para o meu mal. Éche cousa miña. E ti que? Faraslle caso ao teu. Tomarás as pastillas. Faremos parada breve na Moluca Maior ou, segundo os temporais e o picado que estea o mar, en Nova Guinea. En Australia non, xa verás canguros noutra ocasión. Collemos a corrente de Xacarta e así aforramos enerxía. Pasámolo estreito con coidado de reparar na illa do Carneiro, que está ou non está, segundo como ande de humor ese día. E xa vemos Borneo. Agora imos entrar en Porto. E temos que decidir se baixamos en mangas de camisa ou se poñemos chubasqueiro. Mentres almorzamos, pídoche que te asomes por ver se chove. Sara, vai mirar se chove, muller. Chove que arroia, señor Simbad. Aí está. Xa lles podes dicir a quen queiras que estiveches en Borneo. Levo anos intentando conseguir un xamón de porco de tres pernas e non hai maneira. <laughs> Ti estás seguro de que o hai. Eu nunca oín falar del. Eu tampouco nunca oíra falar de buratos negros e mira se os hai. Simbad, que é un burato negro? Non hai buratos negros. Si que os hai. Engolen estrelas, planetas e galaxias enteiras. Cando pecharon o estaleiro quedoume unha boa paga. Que ben. Déixame falar, non sexas como a túa avoa. A residencia ten que ser moi cara. Eu teño aforros, quero axudar. Eu tamén teño aforros. E o paro e Iso non dura sempre. Non quero que pases necesidade. Ti vesme cara de pasar necesidade. Iso non se ve na cara. Vanessa, benvida ao noso templo. Vanessa, son Herminia, non me lembras? Oh, Herminia, de veras? <laughs> Vaia, estás tan cambiada. Ti tamén cambiaches, pasaron anos, eh? <laughs> Oh, tío, por algo te me facías tan familiar. Foi a única amiga que tiven cando viña aquí cos meus pais. Pois iso haberá que celebralo xa. Celebrar que? O inminente éxito do grupo, ou que vai ser? Que tal? Eu son Dani. Hola, Dani. <laughs> Oh! Algún día terá que me contar que a atrae a estes lugares. Veño a esperar por un mariñeiro. E como é ese mariñeiro? Forte, fermoso, destemido e moi tenro. Pero ás veces non dou lembrado se ten os ollos verdes como o mar, ou pardos como a terra, ou negros como a noite. Ao mellor cambian coa luz do día. Ou poida que escurezan e perdan o seu brillo ao se cruzaren cos teus. Es moi galante cando queres. Ti es la culpable. Din as malas linguas que... Deixa as badugar. Así que este é o teu novo fogar. E pra isto fuxiches. Co que che gusta a ti o luxo? Nina, fuxir é unha forma como outra calquera de protexerse, como outra calquera. O abogado que fai de economista e escapa de todo para ser músico. Ai, Aldán, Aldán. Sabes que? Que es un cobarde. Que queredes de min, Nina? Eu xa non vos debo nada. Queremos que volvas. E ti tamén queres volver. Nina, non me queda dentro máis nada pra vós secástesme. Así que agora deixádeme tranquilo, pra min sodes pasado para esquecer. Non sei por que malgastas. Non me gusta nada que me fales así. ¿Mm? Nina, Nina, Nina. Nina. Shh, tranquiliño, sí? Ninguén pode borrar o pasado, querido. Ninguén. Faite a idea de que somos presente. Nina. Sí? Nina. E de que tes moito traballo acumulado. Moito. Moito. Oh. Imos pola saída de Goa. Aquí o mar corre para arriba e se un pon o ollo a nivel, véselle moi ben a costa que fai. Tan afora saímos, almirante. Non, home, non. Este é un ensaio. Pola saída de Goa veremos Moara. A cidade é unha torre sobre unha lagoa que foi crecendo, crecendo, crecendo e cubriu as casas, como en Antioquía. Os habitantes construíron as súas vivendas na torre, unhas por riba das outras. Ten que estar xa moito máis crecida que a de Babel. Para subiren a auga ás casas, usan unhas turbinas que fan un estrondo de sete infernos. <laughs> A robaliza marchou dali por causa do moureo. Víchela ti marchar? Sí, e aviseinos. Pero non lles importou, porque tiñan en abundancia o peixe papagaio, que é un peixe que fala e gusta de oír contos e conversa. Non empeces, Simbad. Ese peixe non o hai. Como vai haber? Ai, tal! O seu falar é cousa de chiste. Fan ca boquiña colorada unhas bexiguiñas de aire que ao saír da agua estoupan e verten a palabra que levan dentro. <laughs> En cada vexiga collen catro letras e hai que adiviñar as que faltan. <laughs> Aquí tivemos peixes papagaio, pero a última marea negra acabou con eles. Estás seguro, meu señor almirante? Tan seguro como que os trouxen eu de Moara. Estaba eu navegando cando vin saír as vexigas de dous que andaban moi conversadores. Entón, ocorréuseme contar en voz alta unha obra de teatro chinés titulada A dama que enganada por un demo quixo mercarlle ao vento a perdiz que falaba ou A verdadeira historia dun mandarín que por non pagar quedou cornudo. <laughs> Tanto lles gustou que cando parei ca obra a medio contar, saltaron a cuberta un macho e unha femia. Pola boca que afogaba, o macho pediume que continuara. Collín un tino, enchino de auga e metinos nel. Tuvemos longas e amigables conversas durante a travesía e ao chegar aquí, ceibeinos a carón do peirao. Non queirades saber as bágoas que botamos ao despedirnos. Simbad, eu penso que non hai peixe papagaio, en serio. Como vai haber un peixe que fale? Pero quen vos deu permiso para collela? Eh? Ai, peixe papagaio. Sariña querida. Simbad! Hai peixe papagaio! Has de dicir a Mansur que xa é adulto. E os adultos non se agochan. Eu dígollo, pero non che me fai caso. Non se apuntou ninguén. E ti? Ti contas comigo e xa está. Din que che sobra xente para ir ás Molucas, capitán. Se quero podo levar unha tripulación enteira de pilotos de todo o mundo e cobrándolles escola. A vós non vos quero nin de grumete. Cuidao cas sereas. Xa que recibiches lección gratis, poderías anotarte. Podes poñer Benadita, conselleira e serea de Simbad. E cando marches non a has extrañar. Moitísimo. Pero o máis interesante dunha viaxe é preparala. Esta noite podía durar toda a vida. E para qué? Hai moitas noites por vivir. Dáme medo esquecela. Non a vas esquecer. Hai homes ruíns que rouban noites. A túa voz ten o sabor dos figos de Badr Baldur. Mentirán. Ti nunca os probaches. Probei. Que sería senón de Simbad? Quen é Simbad? O mariñeiro que esperaba a dona Alba mentres ollaba o mar. Esperaba polo meu papá. Oín que vas marchar. Igual quedo por unha muller. E quen é esa muller tan afortunada? Chámase Alba. É a estrela que máis loce. Unha supernova. Non. Un sol que ilumina centos de planetas. Sube ao coche, por favor. Nosotros cuidaremos de ti, xa verás. Eu non quero deixar a miña casa. Non podes vivir ti soa. Viremos cada pouco. Sube, por favor. Viches que coche máis bonito? Desculpa, pásalle algo á señora Alba? Miña nai non pode vivir soa nesta casa. Necesita atención. Eu podo botarlle unha man. Necesita outra clase de atención. Que ten? Alzheimer. Xa ten lagoas. E que pasará cando non saiba nin para que serve unha chaqueta? Non sabes canto sinto. Claro que o sei. Eu tamén o sinto. Non llo fagades máis difícil. Fun pedirlle ao Mouro previsión de temporais e de vento. Teremos boa viaxe. Que fas aquí tan soa? Esperaba por un mariñeiro amigo meu, que igual necesitaba compañía. Es pura bondade. Agora necesito estar só e dormir. Non queres que che prepare antes algo de cear? Debería coidar eu de ti. Non me fagas sentir ridículo. Se me queres ter como amiga, non volvas dicir eso nunca máis. Grazas. Simbad. Simbad. Díxomo e non souben entendelo. Como non o vin? Tan cego estou. Non podes culparte. Esta terra é fermosa, pero moi cruel, cando lle dá por despertar a memoria e consumilo todo. Cando cheguei, o meu mundo estaba desaparecendo de todo. Desde que son unha nena sinto que non dou apañado nada. Primeiro os meus pais, despois a avoa, ao final o traballo. Perdino todo. Pero por sorte vin dar aquí. Tal vez me trouxo a mesma memoria que abandonou a avoa ou que a ti che doe. Ou o azar, non sei. Perder o que queres é unha dor insoportable, pero queda xente que te necesita. E a iso non se pode renunciar. A min non me queda ninguén. Non sexas inxusto, quedámosche todos. Es moi xenerosa, ademais. <laughs> Non o creo. Sempre me dixeron o contrario. Supoño que son máis ou menos coma todo o mundo. Non. De la forza de Aurora. Cando era mozo non saía da súa casa. Polas tardes facía unhas cuncas de chocolate quentiño. E falábame de mundos ocultos, de estrelas, de mouros, de terras descoñecidas. Simbad non existiría sen Aurora. E mira, derrotada. Vounos extrañar moito. Seguro. Pero mentres os lembremos estarán con nós. E nós con eles. Claro que sí. E ademais, nalgún universo paralelo han de estar felices ao teu carón. Seguro que sí. E ti tamén, e teus pais, e Aurora. Daríao todo por trasladarme a ese universo e levarte canda min. Por que non? Que Cecilia acaba de anunciar no adianto o ataque dun submarino nuclear chinés á cidade de Nova York. Pero a noticia que teña na Ti crees que iremos ás Cotovías por un cadelo de dous rabos? Eu creo que sí. Pero Simbad é o almirante. Hai que llo preguntar a el. Estaralles contando contos aos peixes papagaio. A elos. Vinos eu falar. Televisión educativa, eh? Esta noite tocamos. <laughs> Non sei, gustaríame moito verte entre o público. Teño que ir visitar a miña avoa. Procurarei pasar despois. E eu non podo ir. Claro. Ti a esas horas xa estás na cama. Estou todo. Un trebón de luz. Cega. Cega. Boas tardes. Vanessa, ves un momento, xa lle dá a Betty a cea. Graciñas, mira, hoxe non está nada ben. Non te preocupes. Aurora, hola. Por fin, filla. A señora esa queríame roubar a comida. Vamos ao meu despacho. Teño présa. Non será problema que digas aquí o que tes que dicirme. Está ben. Mira, Vanessa, non che van dar máis tempo. Se non pagas, terás que coller a Aurora e levala a outro sitio. Ves como non era tan difícil. Podo intentar conseguirche un mes máis, pero tes que poñer algo da túa parte. E que queres que faga? Busca un traballo. Xa teño un. Pegar catro zurcidos non é un traballo, necesitas outra cousa. Saberás ti o que eu necesito. Eu non son o teu inimigo, Vanessa. Xa o sei. Sinto. Intercederei por ti, pero pon da túa parte todo o que poidas, por favor. Graciñas. Xenial. Foron eles os que me propuxeron montar o taller. Xa teño a licenza. O investimento inicial é pequeno porque me alugan eles as máquinas. O peor foi o local, pero xa está. E cunhas 6 ou 7 traballadoras podo ir tirando. Logo, se a cousa vai ben, amplío. Estou tan ilusionada. Non me extraña. Conto contigo, eh? Serás a miña primeira contratada. Pero termíname antes o último encargo, vale? Deberías buscar un piso por aquí. Sería como volver ao principio, eh? Fascinante. Entón crees que te chamaron para actuardes aquí pola túa fama ou polo talento dos teus músicos? Moito te cambiaron. Antes non eras tan inxenuo. Que eu hai un lote de tempo que non creo en nada, Nina, non creo en ti, non creo no teu pai, non creo no voso imperio. Non mo tomes a mal, pero é que isto non é un problema de crenzas, Aldán. Tes unha débeda. No. Sí. E non das pequenas. Nós imos marchando, ves? Non, eu quedo un anaco, vémonos mañá. Nina, non penso dicirlle nunca nada a ninguén, nunca. Podedes estar moi tranquilos, pero eu non estou interesado en volver ao pasado, Nina, non. Esta historia nosa vai e vén. Teño asumido dende hai tempo. E a min chégame. A ti igual ata non hai moito. Eu son diferente a todas. E nunca che faría mal. Nin permitiría que meu pai nin ninguén cho fixese. Pero non forces a miña bondade. Poida que ti xa non me necesites, pero eles non son doados de esquivar. Levamos moitos anos viaxando na mesma nave, Aldán. Non podes abandonala como se nada. Como se eu non existira. Ou como se ti non traballases arreo pra compañía e non llo deberas todo ao meu pai. Así que se non o fas por min, nin por ti, faino polos teus novos amigos. Ah? Non quererás que carguen eles coa túa deslealdade. Seino todo, Nina, seino todo, eu seino todo. Ai, sí que sabes. Podo denunciarvos, podo arruinarvos, Nina. Se me poño a cabo ca compañía. Aldán, sabes perfectamente que non. Non podes. Fíxate, por exemplo, nesa nena. Sen nai, mal coidada. Se alguén con influencia dá parte, igual van e levan a un centro pra menores. Eu que sei. Ok, Nina. Pero se volvo esqueceredes ese lugar e esa xente. A min non me interesa ningún sitio no que ti non esteas. Tomaremos todo este tempo que pasou como unhas vacacións. Aínda non enviaches esa carta? Tes razón. Teño escrita, pero esqueceume mandala. Ai, que faría eu sen ti? Nada. E o teu amigo vai vir? O mar pequeno. En canto o armador contacte con el, preséntase aquí como un foguete. E por que lle chaman o mar pequeno? Cousas caprichosas da vida, porque o mar é o home máis grande que teñas visto. Mide 10 cuartas, pero creceu porque quixo. Cando era neno era moi pequeniño e facían burla del. Sobre todo nas festas, cando viñan os espellos que deforman as imaxes. Así que o mar decidiu medrar para non collernos espellos. E agora é un home enorme. <laughs> Aínda gardo no faiado a cama que lle mandei construír para a viaxe ás Molucas. O mar é un dos meus mellores amigos. Despois de Mansur, claro. E de Vanessa. Tamén. E de min. Ti és especial. Estás fóra de calquera clasificación. <laughs> Tristes os días das despedidas. Apunta á auga e tira ben lonxe. Aí, xa está. Agora tócalle ao mar facer o seu traballo. E farao ben, que o mar é sabio. Esas estrelas están a millóns de anos luz. O que quere dicir que nos chega o brillo que irradiaban hai millóns de anos. Estamos poñendo un ollo no pasado. E quen dixo que non se pode viaxar no tempo? E un día chegaremos a ver como empezou todo. A orixe do universo. Viaxarás a unha desas estrelas. Non descarto ningunha posibilidade. Unha serea non pode estar sen o seu peite de ouro. Crin que eran as mouras as dos peites dourados. Iso é mito. Ti faime caso a min. Onde a coñeciches? Na Moluca Maior. Debaixo do mar hai unha illa. O forasteiro que chega toma forma de paxaro e así vive e se alimenta todo o tempo que alí estea. Ti cal paxaro serías? A ave roca. E colleríate nas poutas e levaríate para a miña terra. A miña serea Benedita choraba porque decía que non sabía inventar máis nada. Como non invente outras grazas, excuso volver. Non me vai dar nin para un peite de ouro. E que é unha serea sen o seu peite de ouro, meu Simba? Entre nós foi habendo cada vez máis intimidade. Viámonos todas as tardes. Faleille de todas as miñas viaxes, para que poidese contarlle á súa xente historias novas. Riuse un mundo cando me viu en Vigo. Pedíame xogar con el todos os días. Pero todo chega á súa fin e tivemos que despedirnos. Regaleille o meu peite. Para que poidara volver ao seu mundo. Non te verei nunca máis. Irei un día a visitarte á túa terra. Se sabías que ía marchar, por que llo deches? Cada quen ten que estar no seu mundo. Quen era eu para impedilo? Ti tamén tes que volver. Por iso me regalas o peite e as historias das túas viaxes. Para que te lembres de Simbad cando estea ás portas das Cotovías. O mellor da viaxe é preparala, non o lembras? Eran outras circunstancias. Esa viaxe é o que me queda. Non hai cotovías. Hai esta terra que te necesita. E nós. As sereas queredes arrastrarnos ao naufraxio cos vosos cantos. Déixao estar, Aurelio. Faime caso. Chámame Simbad. Home, capitán. Atopáchelo barco, ou? Seguimos sen noticias de Sidi Rachel. A construción das naves empeza a parecer un misterio. Ai, está che boa a cousa. Chama a un home que saiba amañar, non sexas tú, Zaro. Mira, non me marees, eh? Es ben testán, ho. Toma, Manuel. Ai, Adeliña, canto vales. Máis de sete cabróns quedarán aínda dormindo. Déixaos estar. Non se din esas palabras diante dunha nena. Sara, que fas ti aquí? Son a axudante de Simbad. Teño que saber todo o que fai. Meu pai sempre deixa o coche aberto. Temos que levala de volta. Non precisamos facer noite na cidade. Buscamos o armador, pechamos e xa está. Mellor. Eu se durmo en cama allea, levántome con dores nas costas. Iso son os anos. Non sei como vas facer cando embarquemos. E ben me podes deixar levar a miña cama, ou? Como ao mar pequeno. Que pasou? Sara non está. Non está aquí, non está na casa, non está na escola. Simbad tampouco está, nin Manuel, nin o meu coche, nin as chaves. Ti que crees que pasou? Eu que sei onde irán. Ese é o problema, que eu tampouco sei onde vai. Non o sabe ninguén. Vou chamar á policía. Deixa a policía. Pasa e fai un café mentres me preparo. Imos ir falar co armador para mirar a ver cando están as naves. Que carallo vas mirar ti? A que está aí dentro é miña avoa, non quero espectáculo. Sara está ben e Aurelio é o teu amigo. Lévame canda ti, Ío. Quero apañar pedra esmeraldina É moi curadora. Sei que devolve a memoria. Primeiro vou procurar a miña nave ao estaleiro. Hei falar co armador para que me constrúa un recipiente especial para traerche pedra esmeraldina a fartar. Lévame. Non ves que esmorizo? Tamén ides buscar as naves? Volvemos á casa, filla. Pero temos que ir polas naves. Xa vou eu, Sariña e Manuel. Ti agora tes que volver á casa. Axustaremos os últimos preparativos e partiremos cando toque. Pero eu quero ir contigo. E virás. Como vou marchar eu sen a miña axudante? Verdade, Mansur? Verdade. Agora temos que marchar. Che, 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 che. Ei, ei. Unha encargada de doces e xeados non pode chorar. Encheu paríos co sal das bágoas. Agora tes que volver para casa. Eh? Xa che contarei o que me diga Sidi Rachel, vale? Veña. Mansur. Adeus, Aurora. Ti non deberías volver tamén. Non mentres non teña noticias da miña nave. Non lle fagas caso. Lévame canda ti. E que pensas facer? No estaleiro haberá con quen falar. No estaleiro. Moi ben. Acompáñote. Non tes necesidade. Teño tanta coma ti. Eu téñoa toda. Pois eu igual. Non te esquezas das miñas pedras. Por favor. Aquí é. Estás seguro? Cheira a humidade. Buscamos unha nave, Manuel, ten que haber humidade. Pode axudarnos, necesitamos entrar. E logo para que pensa que estou aquí? Para evitalo. Non se pode pasar. Dentro están construíndo unha nave para Sidi Rachel. Eu non che sei nada de naves, señor, nin coñezo a ninguén con ese nome. Pois terá a empresa interposta, que é a que participa no concurso. Eu vou ser o capitán desa nave. Necesitamos entrar. Non é posible. Temos que ver a nave e falar co armador. Pero como pensa que o vou deixar entrar, no? Está prohibido. Aí non hai nada. Aí non hai ninguén. Mire, eu sei que non ten explicación, pero necesitamos entrar. Págolle o que me pida. Entrar, mirar e marchar, que máis se dá? Espero que cumpra coa súa palabra, eh? Entramos, botan un ollo e saímos. Moitas gracias. No, non me deas grazas, chámeme tolo. Se dentro non hai nada, porque está prohibido pasar. Deben pensar que Simbad é parvo. Cóntame, Simbad. Dime como é a nave, como brilla, canto mide. Descríbema porque noto que está preto de nós. Creo que a cheiro. Xa lle lo dixen. Hai anos que non se constrúe un barco neste esteleiro. Pechou. Van derrubar o edificio para construír aparcamentos. Nin nave, nin nada. Ten que habela. Seguro que vostede viu como a construían. Igual a levaron a outro lugar. Non lle hai nave ningunha, señor. Nin hai nin a vai haber. Aquí non hai máis co que ve. Ruína vella. Aurelio! Aurelio! Que pasou? Aurelio! Simbad! Simbad, di algo, Simbad! Aurelio! Simbad, que pasou? Simbad! Aurelio! Di algo, di Hai que algo. sacalo de aquí canto antes, se non vai... Chame unha ambulancia! Di algo, Simbad. Simbad! Dime como é a nave, Simbad. Simbad, desperta. Dime como é a nave. Desperta. porta aberta e entrei. Sempre deixaba a porta aberta. A min gustaríame parar de fuxir, pero Extrañareite. Virei a verte. Xa verás, virei a verte. Nalgún universo paralelo será todo máis doado. Cuídate moito. Xa non hai cotovías. Si que hai cotovías, Sariña. Como non vai haber cotovías? E estará nelas Simbad? Non. Simbad non. Simbad hai que deixalo que teña paz. Que teña paz. Que teña paz. Que teña paz. Sara, Sariña. Nothing at all.